Esta carreira de montaña, xurdida a iniciativa dun grupo de amigos amantes do deporte e da natureza, vai camiño xa de converterse en todo un referente na que será a súa quinta edición. Desenvolverase o domingo día 23 a partir das 9 da mañá, con saída dende a zona dos colexos. O percorrido compónse este ano de 24 km pola ruta do Castelo de Vitres, nun enclave natural de gran beleza. O trail ten este ano un valor engadido grazas á súa vertente solidaria. Tendo en conta todos os incendios que hubo durante anos anteriores e tendo un pouquiño en conta pois, o deterioro da vegetación que hai, pois decidimos que parte da recaudación desta carreira vai a ser destinada para a reforestación de todo o entorno medioambiental. Para este proxecto pois, temos contacto directo cas comunidades de montes, vamos ter contacto directo co Concello de Boiro e con grupos de medio ambiente. Entón, unha vez finalizada a carreira, pois volveremos a falar deste proxecto que para nós tamén é moi ilusionante porque consideramos que o entorno medioambiental é importantísimo para que se podan seguir facendo carreiras deste tipo. O Concello apoia esta iniciativa económicamente con numerosos medios para a organización e logística. O alcalde destacou precisamente o valor destas probas que contribúen a dar a coñecer o patrimonio natural do municipio. E vamos a máis tamén mellorando rutas, ampliando rutas e ao mesmo tempo ampliando a visibilización das nosas paisaxes, do noso patrimonio, que é un tema importante para o conocimiento local e para o conocimiento de xente que ven de fora. Isto evidentemente é impagable, é un valor económico que incalculable que non podemos calcular. Os interesados en participar poden inscribirse na páxina web de Galitiming ata o xoves día 20. O prezo da cota é de 15 euros.